presentados, solicitando diversas cuestións, como as cuestións que se fixeron no tema da transporte de ría, sobre os ingresos recaudados na época do entroido os cachivaches que se montaron no entorno da Praza de Abastos, pero xa dentro do ano 2011 están presentados a luz, non temos resposta ninguna. Non sei se que tienen os test, se non os fixeron chegar. Digo, porque non hai ningún problema, pero que todos tiñas copias na casa, volverás a presentar, ou que sea, digo, porque hai algúns que cosa da de 2011 están sin resposta. Porque non tengo ninguna. Iso foi... E despois outra cousa, quería ver se nos podías pasar un catálogo do personal que pertence ao Departamento de Cultura no que se acredite, me refiro, aí incluyo tamén a Escola de Música, porque creo que está dentro dese departamento, no que se inclúa a categoría do grupo que teñen reconhecido ese persoal, as funcións que están desempeñando neste momento, que así constan nas nóminas, e as funcións que corresponderían desempeñar de acordo coa súa categoría e o seu grupo. E isto é unha colación do tema de que se incluir o conserxe dentro das funcións dun profesor. Porque creo que aquí calquera unha empresa privada, aquí que contratan para administrativo ou para tesorería ou para contabilidade, e non te poñen a mí para a empresa.